tema que vai de a ideoloxía, xa falamos varias veces a ideoloxía dos intelectuales rusos, todos marxistas, unha orientación ou doutra, todos marxistas, cuxa teoría lles decía que a revolución nun país fundamentalmente agrario era imposible e, sin embargo, por un proceso histórico determinado, vense unha situación que, digamos, teñe que tomar a iniciativa e facer unha revolución precisamente nese sitio onde a teoría lles decía que non podía ser, e a película está moi enfocada precisamente co tema da proletarización de un campesiño e do destino dos campesiños. É unha película que non é moi boa, lamentablemente, pero tampouco podemos e temos que ver só as, digamos, as excelencias e os hitos, porque tamén as clases medias da calidade artística forman parte do proceso. E precisamente por iso, porque estamos ante un tema chave que é a cuestión campesina, e como se resolve e non se resolve nos anos inmediatos a revolución cos países e a resolución definitiva que é o terror rojo, a matanza de millóns de campesiños que non estaban precisamente por a labor colectivista do programa comunista que defende un momento dado de Stalin, e a terrible secuela definitiva que, estando como estaban moitísimos campesiños xa colectivizados e que esperaban ter un átomo de esperanza coa invasión alemán, coa invasión nazi do 41, resulta que aí eran peores os nazis. O sea, que tiñan un destino terrible. E por eso temos aquí presentando a Tito e a Balúa, que son especialistas do tema agrario, e xa corto, e pasamos a película.